O Liceo de Noia servirá de escenario para esta gala solidaria que o mércores ás 8:30 da tarde reunirá a varios artistas galegos. Dende aquí quero agradecer a colaboración de Noia Histórica e do Liceo de Noia. Asimismo, tamén quero agradecer a colaboración dos artistas de Touriñán, Ledicia Sola, Carmen Méndez, Osvaldo Digón e Pedro Brandariz que colaboran, o que fixera falta para esta causa. A súa colaboración desinteresada permitirá destinar todos os fondos recadados á campaña en favor da biopsia líquida desenvolvida por Oncomet. Tamén o apoio de Noia Histórica e do artista local Pío Costa polas súas doazóns para os sorteos que se desenvolverán durante a gala. O prezo da rifa será d'1 € e as entradas pódense adquirir xa por 5 euros. As entradas van a estar á venta en Noia Histórica todos os días de 10 a 1 e de 5 a 9 e o fin de semana de 10 a 2 no Coliseo Noela. Outra cousa é que vamos a facer un sorteo de 500 euros en vale de compra donado por Noia Histórica e tamén dun cuadro donado por Pío Costa, o cal ya agradecemos moitísimo tamén. Para aqueles que non poidan asistir pero desexen participar, habilitarase unha fila cero, á venda tamén nas oficinas de Noia Histórica ou no Coliseo Noela.